not that I want to, not to say, but if you only knew. O documental As Solagados encheu o Auditorio Municipal de Chantada o pasado sábado. Era a segunda proxección na vila despois dun longo percorrido. Estaba claro que os veciños demandaban poder ver de novo o filme, unha historia documental que narra, na voz dos protagonistas, a ruptura coas súas propias vidas nas aldeas que permanecen como testemunhas baixo as augas do encoro de Belesar. Algúns destes veciños de povos como Portomeñe, Mourulle, Pincelo, Pontefortes ou a Samugueira reencontráronse hai uns anos cos restos dos seus lares e do seu pasado e este sábado quixeron tamén reencontrarse cos relatores dunha parte das súas historias vitais. Nesta proxección, a expectación era máxima unha vez máis e o equipo do filme quixo agradecer o apoio e valorar o interese que xera o seu traballo. Queremos agradecer moitísimo a xente que veu a velo e os que repetiron e os nosos protagonistas, sobre todo os que puideron vir, porque algún deles estaba maliño e non podía vir, pero bueno, xa teñen todas as súas copias na casa, que é o que máis queríamos, que xa nos cumprimos coa nosa palabra e nada, e o sábado foi, bueno, super emocionante, era como pechar este ciclo e da mellor maneira posible, a verdade. Estaban presentes, como dicías, os protagonistas, os que, bueno, ali mesmo vos referistes vos de que en realidade pois este é un traballo dun equipo profesional, pero ademais é un traballo deles mesmos, non? Pois, a ver, había tres protagonistas, estaban Luisa, Segundo e Aurora, os cales, bueno, foi moi emocionante o final porque houve unha ovación de todo o público para eles, o director David mandounos levantar e todo o mundo lle aplaudimos moitísimo e había moitos colaboradores tamén. A ver, xogar na casa, como sempre decimos, é fácil, pero nós desde o 14 de agosto de 2013 non volveramos proxectar aquí. Aproveitábase a ocasión para presentar o filme xa no formato DVD e a disposición de todo o público. En apenas unha semana xa está a rexistrar unha importante saída e o filme viaxa a distintos lugares como agasallo de Nadal. Moitas gracias tamén por mercalo o día da proxección, porque a verdade é que moita xente o mercou, adquiriu ese día, e dende uns días antes tivámoslo xa que ir levando a algunhas librerías, porque, temos que decir, por exemplo, vou contar unha anécdota rápida. O mesmo día da proxección nos escribiu, a través das redes, nos escribiron persoas que se iban, un deles, por exemplo, a Girona, que volvía que o quería levar xa. Entón, veuse a Chantada por el a Librería Central, que é un dos puntos, e veuse por el dende Ourense para leválo. E despois, incluso o viu ao seguinte día, xa nos escribiu, bueno, encantados, vamos. E despois, eso, Librería Central en Chantada, na librería tamén Arcoíris de Taboada, na librería do Sabiñao tamén está, e despois na librería Andel de Vigo. Agora mesmo vai estar, teño aquí un pouco a chuleta para dicilo, Berbiriana, que vamos levar xa hoxe ou mañá a Coruña, na librería Tanco de Ourense, que a partir de hoxe xa estaba lá, e estamos xa para leválo a Portomarín, Lugo, Pontevedra, Santiago e algún sitiño máis que aínda estamos acabando de cerrar. Queda resumido nesta caixiña pois un gran traballo e noraboa pois da nosa parte novamente. Bueno, noraboa a vos tamén que Televinte forma parte disto, así que moitas gracias a vos tamén.